noticia de Lugo daría para moito que falar, moito máis que os cinco minutos dos que dispoño. Oula foi un hospital que iniciou a súa andaina no ano 1998. Por aquelas datas, dicíase que se ia inaugurar no ano 2002, aínda que finalmente sería case 10 anos máis tarde, no ano 2011. Durante eses 12 anos que transcurriron, o antigo hospital xeral estivo en activo, sen investimentos, decadente, ante o que ia ser a sempiterna inminente inauguración do ULA. Durante esos máis de 12 anos, milleiros de doentes recibiron unha atención sanitaria deficiente nun hospital que non reunía as condicións para unha sanidade de calidade. Finalmente, o ULA inaugurouse. O presidente Feijóo prometeu os servicios de hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear, pero non foi esa a súa única promesa. Tamén prometeu investimentos para o barrio da residencia, para o antigo hospital xeral. Prometeuse un novo PAC, un laboratorio de referencia, o desdobramento do centro de saúde do barrio da Milagrosa, totalmente saturado, pero tampouco ninguna desas promesas se cumpriu. Por non cumprirse, non se cumpriu tampouco, nin se asumiu a ILP traída a este pleno demandando servicios comprometidos para ULA e que foi totalmente deturpada polo Partido Popular. E agora chegamos a esta situación na que as loitas de uns e as loitas de outros teñen entrampada, como sempre, a toda a cidadanía e a toda a veciñanza. Entre o ano 2011 e o ano 2013 foron trasladados 3.600 doentes lucenses con cardiopatía a outras provincias e máis de 2.000 para recibir tratamento contra o cancro. Esos son os datos que lle deu o Goberno ao Grupo da Alternativa Galega de Esquerda nunha pregunta en comisión. Polo tanto, son datos oficiais, non se debaterán. Son estes os doentes os que padecen os incumprimentos do Goberno. Nos fixemos en datas recentes unha visita a ULA e é, dende logo, sangrante ver unhas instalacións que están perfectamente rematadas, espacios perfectamente reservados para a maquinaria implicada nos servicios demandados e que, sin embargo, se atopan absolutamente baleiras. A situación é así de grave, por iso nos entendemos esta iniciativa, entendemos neste sentido o ofrecemento da deputación, entendemos esta iniciativa coa intención de sacarlle os cores ao Partido Popular, de avergoñalo, porque é vergoñento o que ten feito. Pero recomendamos prudencia con este tipo de propostas. Todos sabemos que a dotación deste servicio é unha obriga do Goberno galego. É a súa competencia, pero non só iso. É o seu compromiso, pero non iso, senón que é o seu deber ético e moral, dende logo irrenunciable. Na provincia de Lugo hai moitos nenos, moitas nenas, que pese a non ter recursos non poden pagar o comedor escolar. Competencia do Goberno galego. En a súa casa as neveiras están baleiras. Iso compromete a súa saúde física, pero compromete tamén a súa saúde emocional. Na provincia de Lugo hai moitas familias que sofren pobreza enerxética, pasan frío no inverno, e isto compromete a súa saúde física e tamén incrementa a súa mortalidade. Na provincia de Lugo hai moitas familias que son desafiuzadas. Na provincia de Lugo hai moitos problemas atribuíbles á acción do Goberno galego. Non parece que a solución a estes e outros moitos problemas deba ser asumida pola Deputación de Lugo. Insisto, entendemos esta iniciativa, entendemos que debe servir para avergoñar o Goberno, e por iso non saímos a apoiar, pero sabemos que o Partido Popular non a vai a apoiar, porque tamén sabemos que para o Partido Popular sería moito máis fácil asumir a súa briga e dotar do servicio de hemodinámica 24 horas que permitir que a Deputación asumira co gasto, pero non vai a dar o seu brazo a torcer, non o vai a facer porque está enrocado nunha batalla política da que os cidadáns son reféns. A Xunta vai a ir pouco a pouco, a contagotas, de xeito deficitario e privatizando esos servicios comprometidos. O vai a facer reservando un negocio xugoso para as empresas privadas. Chegarán as eleccións autonómicas do 2016, e se presentará como salvavidas da cidadanía lucense, que seguirá a ser refén desta estrategia electoral. O señor Castiñeira, hoxe aquí presente, me pregunto se vai facer intervención. Sospeito que non, porque
o señor Santalice se ocupou xa o seu posto como deputado. Remate, favor, eu creo que a ciudadanía lucense merece unha explicación súa diante desta actitude tan cobarde e tan lamentable seguidista dun goberno que está a perxudicar gravemente a saúde dos lucenses. Nada máis. Moitas gracias.